A falta de mexilla é unha das principais preocupacións do sector mexilloeiro. A Xunta acaba de ampliar ata finais de xuño o prazo para a súa extracción en banco natural, mentres os produtores reclaman máis estudos para garantir o abastecemento das bateas. A mexilla é a base da produción de mexillón nas bateas galegas. Por iso, a escasez rexistrada nos últimos anos converteuse nun dos principais problemas para o sector. Dende Muros, o patrón maior recoñece que a situación é desigual segundo as zonas, aínda que admite que hai produtores que o están pasando especialmente mal. Bueno, a cría é outro problema que temos añadido xa desde hai tempo. Non sei por que non hai tanta cría nas pedras como había antes. Entón, claro, hai bateas, que hai zonas que hai máis mexilla que outra. Esta nosa zona nós non podemos ter moita queixa. É unha zona de bastante mexilla, pero hai zonas que o están pasando moi mal. Aseguran que non viría mal ter algún tipo de axuda administrativa para este tipo de problemáticas que azotan ao sector. Bueno, iso son cousas das grandes federacións, das OPs solicitando, sí, pero iso que che vai dar axudas porque teñas uns anos malos non creo que se podan, pero bueno, sería bo que se lle deran as axudas, desde logo. Eles tamén, cando teñen bons anos, non é que se lle dean, pero claro, cantos máis anos, máis cartos. Como levan un porcentaje de todo, pois a Hacienda leva de todo. Entón, tampouco as axudas non virían mal. Pero xa digo, veso bastante difícil. Mentres tanto, continúan os estudos para atopar novas fórmulas de captación de cría. Nos últimos meses instaláronse distintos sistemas experimentais para comprobar a súa eficacia e tratar de aumentar a disponibilidade de mexilla para as bateas. Agora puxeronse algúns lonailes para coller mexilla. Nos lonailes, bueno, estamos facendo experimentos. Quen saberá máis deso será a Consellería, que puxo uns de pruebas, e despois o Mega, que tamén os puxo. Se puxos un pouco antes, pois saberán como lle vai. Pero bueno, xa se sabe que a mexilla collese en calquer cousa. Ti colles un rizón con a veta, cando vas a levantar a veta ten mexilla. A mexilla nas vigas das bateas, todo se colle. Porén, o problema non remata coa captación. Unha vez fixada nas cordas, a cría debe consolidarse para evitar desprendementos que poden provocar importantes perdas económicas. Claro, o que pasa é que non hai a suficiente, outra tela que poñer na época que tens que poñer, e despois pasa iso, cando o mexillón non está fuerte, despréndese das cordas, e iso sí que é o problema máis grande que temos os bateiros. Para aliviar a situación, a Comisión do Mexillón acordou ampliar durante todo o mes de xuño a campaña de extracción da mexilla en banco natural. Unha medida excepcional coa que a Xunta pretende facilitar o abastecemento de cría e garantir a produción das bateas galegas. Na mesma reunión, a Administración e sector seguiron avanzando na elaboración do futuro Decreto de Acuicultura de Galicia, chamado a definir o marco normativo da actividade nos vindeiros anos. Seguramente a Consellería está facendo centros de control, vanse a mirar para crear mexilla en algúns centros, a parte dos lonailes, que eso xa se sabe que sí, que é efectivo, pero bueno, haberá que buscar outras solucións. Ao mellor tamén pode ser que haga que reducir cordas nas bateas, non sei, a verdade que hai moitos estudios que facer, que sí que se están facendo estudios, pero canto máis se sepa, moito mellor. O sector coincide en que non existen solucións inmediatas para garantir a disponibilidade da mexilla, mentres continúan as investigacións e os ensaios para mellorar a captación e fixación da cría, os bateeiros confían en que medidas como esta axuden a asegurar unha produción clave para a economía galega.